poden comprobar, ainda que Trévede é un grupo de reciente creación, está formado por xente con moito percorrido no mundo do folclore, que xa pasou por diferentes grupos, como o Fiadeiro, Lembranza Carría, Loaira, Cantigas de Barimos, Como dos Pés, Calveiras ou Gandaira. Nesta segunda parte, o grupo dirixido por Miguel Sotero interpreta o canto Muñeira e Maneo de Enxeriz, recollidos en Tordoia, a Coruña. Forte aplauso.